Bos días, eu son Iker e hoxe vou vos falar de un libro chamado A Negrura do Mar, que foi escrito por Ramón Caride e ilustrado por Miguel Anxo Prado. Este libro trata sobre uns rapaces chamados Saiz e Sheila, que eran uns irmáns moi aventureiros. Saiz e Sheila embarcáronse nunha aventura que era emocionante e misteriosa, para poder atopar a causa da gran marea negra que surxira nas costas galegas, xustamente nas Illas Sisargas, que se atopan na Costa da Morte. Este delito ambiental, o que lle chamou moito a atención a Saiz e Sheila, levaraos a descubrir o gran desastre que sufrira a Costa da Morte por culpa de un barco chamado o Prestige. Ramón Caride naceu no ano 1957, en San Cristóbo de Cea. Ramón Caride é de nacionalidade española, traballa de escritor e profesor. Ramón é coñecido polas obras Soños Eléctricos, As aventuras de Saiz e Sheila e O frío azul. Ramón Caride recibiu varios premios, por exemplo, o Premio Blanco Amor en 1992 polo libro Soños Eléctricos, o Premio Merlín en 1995 polo libro Perigo Vegetal, o Premio Risco de Literatura Fantástica no ano 2003 polo libro O Sangue dos Camiños. Eu recoméndovos que leades este libro pola facilidade coa que se pode ler e porque é moi interesante.